A Copa Galicia de Cruzeiro xa loce no Concello da Pobra. José Manuel Pombar foi tamén homenaxeado pola Federación Galega de Vela pola súa traxectoria deportiva. O auditorio do Museo Vallinclán acollou na tarde de onte un acto moi especial. O Concello da Pobra converteuse de forma temporal no depositario da Copa Galicia de Vela grazas ao bo facer do Club Náutico Arousa Norte e das súas embarcacións Campín de Arousa, Tordous, Chispe, Tren e Alfa. Isto vai funcionando ben. E, bueno, eh, a entrega desta copa, en este caso, ao Concello de, da Pobra, e, bueno, eh, o clube decidiu que fose mejor no Concello, no Concello está ben custodiado, eh? eh? nada, que disfrutemos todo dela, e, e que sigamos facendo forza a cabela, que é importante. Temos unhas unha rías maravillosas para poder realizar nosta actividade, e, eh? Eh, cando non temos bo tempo, temos unha boa gastronomía, non podemos queixarnos de nada. Eh? O Arousa Norte conquistou a Copa Galicia de Vela logo de que as súas embarcacións obtiveran resultados moi destacados en diferentes probas, como o trofeo Almirante Rodríguez Toubes, gran trofeo Faro de Corrubedo, regata Ramiro Carregal, Rey, regata Mar de Finisterre, trofeo Pitura Sabín ou na volta a Ons. Para un club como o noso, tan mozo e con... Tanto, tan pouco camiño desde 2019 que nos fundamos, eh, conseguir esta copa que nos entrega a Federación Galega de Vela e eh, que nos ya cedemos ao Concello, eh, nos parece un orgullo inmenso. Eh, gustaríame agradecer a moita xente, en especial aos nosos socios, Os colaboradores, ao final, sin eles, sería imposible que na pobra seguiran vendo regatas. Gustaríanos que isto bueno, que sea un punto de partida para que neste Concello se volva a practicar a vela, que levamos uns anos un pouco abandonados. Eh, nada máis, dar as gracias á Federación. Foi unha noite de celebracións, xa que tamén se rendeu homenaxe ao regatista, patrón e armador do Camping Riadarosa, José Manuel Pombar, Reconeceemento a súa traxectoria deportiva de máis de 30 anos nos que conseguiu grandes triunfos. Na súa intervención pombar agradeceu a súa implicación a todas as persoas que formaron parte da súa tripulación neste tempo. Conseguimos inumirade de, de premios e e, e trofeos, non? Entonces, bueno, eh simplemente paso a nombrar todos aqueles que algunha vez colaboraron con nós eh porque tamén deles é o premio este este acto, non? Entonces, eh teño aquí unha pequena chuleta para non olvidarme de nadie. María José Pose, Pablo Mayo, eh, eh José Carlos Pombar, eh Diego Bermúdez, eh, Moncha Vázquez, eh, Manuel Zapata, José Manuel Fandiño, José Manuel Montes, Benino Miranda, Albino Vázquez, Fernando Souto, José Manuel Castro, Juan Pego, eh, Emilio Olivares, Juan Antonio Mariño, Carmela Poza, Manuel Nieto, César Álvarez, eh, Francisco Gude, Ana Sardiña, Ana Moure, Denis Pombar, Irene Valverde, Eva Ríos, eh, Carla Bandín, Martín Pombar e eh, Sibirino Oteiral. Que recibiu das mans do alcalde da Pobra José Carlos Vidal unha escultura conmemorativa realizada polo artista pobrense Manuel Teira. O seu historial deportivo, como patrón do veleiro Camping Ría da Arousa, está carregado de éxitos. O seu traernos aquí esta Copa Galicia, que é o cumbio dos eventos marítimos e deportivos da nosa comunidade. Pombar ten moito de intrépido. A peza está elaborada en granito negro de Campo Lameiro. É un granito especial, negro, que se dá na nosa terra, na zona de Pontevedra. É un granito especial. Depende como o traballes, depende como se manifesta. Chámase esta peza o Carreiro do Mar é unha obra astrata, sin sela. O seu trazado, a súa estética, retrotraenos as liñas imaginarias que vai trazando a nosa rosa dos ventos. O rexedor pobrense destacou a trasectoria de Pombar e agradeceu que o trofeo de Copa Galicia de Vela estea na casa consistorial onde poden visitar todos os veciños. Un orgullo como concello ser depositario da, da Copa Galicia de Vela. Eh, neste sentido, queremos agradecer eh, a súa eh, deferencia tanto a Real Federación Galega de Vela como ao Club Náutico a Arousa Norte. Para nós é un sexto moi importante non só ca administración local en sí, senón con toda a veciñanza da pobra do Caramiñal, porque poderán contemplar este espléndido trofeo na súa casa, na casa do Concello. Esta histórica copa eh, nunha vitrina nos sucesivos meses no primeiro andar do Concello. Decenas de veciños achegaronse ao auditorio do Museo Vallinclán para roupar a José Manuel Pombar no seu homenaxe e para celebrar a consecución da Copa Galicia de Vela por parte do Náutico Arousa Norte.